Señor Adán, por parte de Alternativa Galega de Esquerda, para réplica. Señor Vázquez, tenga palabra. Ben, señor director xeral, unha simple aclaración previa, o fito de que un tome notas ou comprobe algún tipo dos datos por vostede aquí anunciado non quere dicir que non se presta atención. Todo o contrario, significa, digamos, unha atención activa e, polo tanto, non dubide de que esa atención que eu reclamaba foi recíproca pola banda deste deputado. Nos fixo unha aclaración en relación á tramitación dos expedientes. Nos non temos ninguna dúbida con respecto a que o procedimento de investigación é previo a unha posterior posible explotación, non sempre autorizada en fases posteriores. Pero hai unha cousa que a min me levantou certa preocupación na distinción que fixo vostede con respecto ao uso do cianuro nas explotacións mineiras. Eu voulle dar unha lectura literal á resolución do Parlamento Europeo, donde dice textualmente, un punto número 2, pide a Comisión Europea que propoña a prohibición completa do uso das tecnoloxías mineiras a base de cianuro na Unión Europea antes de finais do 2011. Recordamos, isto foi en datas anteriores, posto que é a única forma segura de proteger os nosos recursos hídricos e ecosistemas da contaminación por cianuro procedente das actividades mineiras e que ao mesmo tempo proceda a unha evaluación de impacto ordinaria. Pide a Comisión Europea e aos Estados membros que non presten apoio de forma directa ou indirecta a ningún proxecto mineiro da Unión Europea na que se empreguen tecnoloxías minerais a base de cianuro hasta que sea aplicable a prohibición xeral. E vai desenvolvendo cada un dos puntos nun documento de varios folios onde non se fai unha distinción técnica con respecto ao emprego na fase extractiva como nas seguintes posteriores fases. Polo tanto, vostede non pode garantir a seguridade do emprego de cianuro porque a propia Comisión Europea, o propio Parlamento Europeo dice que non é posible garantir esa seguridade porque non se pode evitar a producción de residuos e lodos posteriores o tratamento e o emprego de estes elementos químicos altamente perigosos. Polo tanto, vostede fai unha distinción que, lonxe de aclarar, engade confusión a este debate. Nos lle pedimos, digamos, contundencia e claridade, posto que se o goberno galego quixera e quere ser contundente a este respecto, como moi ben aludiu a voceira do Bloque Nacionalista Galega, ten mecanismos máis que sobrados para incorporar ao marco normativo unha, digamos, un marco contundente e específico ao que vostede di que está en condicións de aportar nesta Cámara. Ben, incorpórese ao marco normativo na Lei de Minería de Galicia cales son o tipo de minería, as circunstancias e, dende logo, cal é o modelo que defende o Partido Popular, posto que neste momento, dende logo, nos non temos elementos de xuicio que nos permitan acadar unha garantía de que non se van a autorizar procedementos extractivos co emprego de cianuro, porque o marco normativo non é claro a este respecto, senón non estaríamos debatindo esta cuestión. Polo tanto, eu creo que ese é o seguinte paso, e con respecto a outra das cuestións nas que a nós nos gustaría que fora claro, era cara onde vai a camiñar ese plan sectorial de actividades extractivas de gas. Prego lle vaya rematando, señor Vázquez. Cara onde vai a camiñar, posto que, despois dos sucesivos varapalos que levou o goberno galego nesta materia, parece que neste momento, digamos, é un problema, un expediente guardado no caixón, para non dar que falar a espera de novas maiorías parlamentares, e dende logo nos gustaría un compromiso serio por parte do goberno galego nesta materia. Mas nada, e moitas gracias polo tempo.